O novo recorte do abadexo repercutiría na pesca de baixura na lonxa de Ribeira. As recomendacións científicas do Consello Internacional para a Exploración do Mar marcan o rumbo das cotas para o próximo ano, e as previsións non son boas para algunhas especies como o linguado ou o abadexo. Este último xa encadeaba varios recortes e agora súmase unha nova medida que suporía reducir un 36% nas capturas da próxima temporada. Sí, o problema que temos co abadeixo é que este ano xa tiñamos problemas os outros anos co tema da cuota, que tiñamos moi pouquiña, e este ano por encima ainda nos baixan case un 30 e tantos % a cuota de aquel. Así como outras especies como a merluza, como a bacaladilla, máis como o rapante e a juliana, o rape blanco, pois, bueno, pois subeu cantidad, pero non son as especies máis que máis nos afectan a nosa flota, non? En cambio, o abadeixo sí que vamos ter un gran problema, porque cando estamos chegando só ao mes de noviembre, xa temos moi pouquiña cuota, e cando son os meses máis fuertes, que se dedica a pesca de baixura, a pesca artesanal, que se dedica ao abadeixo, non? É cando aparece o abadeixo. E sobre todo en Ribeira, onde chegan barcos de artes menores que pescan con palagre de diferentes partes de Galicia e descargan a lonxa. Sigue sendo, porque a maioría dos barcos, hai barcos que se dedican da Costa da Morte que venden en Ribeira, que se dedican moito ao abadeixo, non? Como as flotas de Finisterre, Malpica e de outras zonas, aparte de aquí da Guiño e Ribeira e das zonas do contorno, como a Son e Turso, que son flotas que se dedican ao palangrillo, a cando chega a temporada do abadeixo, pois se dedican ao abadeixo, non?